Os socialistas galegos non toleraremos que o señor Núñez Feijóo queira facerlle este fraude electoral a Galicia e os galegos e as galegas. Non toleraremos e seguiremos denunciando que Núñez Feijóo e a señora Corina Porro queiran mesmo traicionar a Galicia deixando os galegos, a provincia de Pontevedra e a cidade de Vigo sen unha senadora, sen representación no Senado, sencillamente por estrategia electoral, por interese partidista do Partido Popular. Onte, a señora Porro decía que non nos preocupáramos, que o Partido Popular seguiría coa súa maioría no Senado. Non nos preocupamos por iso, preocupámonos, porque quen perde non é o Partido Popular, que é certo, levará un senador dende o País Vasco. Quen perde é Galicia. Feijóo está disposto a asumir que Galicia perda un senador para traer a señora Porro á Autoridade Portuaria de Vigo. Feijóo está disposto a asumir que a representatividade de Galicia no Senado a teña que asumir un senador polo visto do País Vasco. Pero nós temos os nosos propios senadores e senadoras electos. A xente en Galicia votou, e votou, por certo, ao Partido Popular, a señora Porro, na provincia de Pontevedra, e exiximoslle que asuma a súa responsabilidade, que non deixe a Galicia con menos representantes no Senado dos que lle toca, sencillamente por un capricho do Partido Popular. Trátase de unha utilización perversa das institucións. A democracia non é iso. A lexitimidade que os galegos lle deron a Núñez Feijóo non lle permite traicionalos nin utilizar as institucións para a estrategia electoral e interesada do Partido Popular. O señor Feijóo non pode deixar a Galicia con un senador menos, con unha senadora menos, solo porque a queira colocar na carreira electoral da Alcaldía de Vigo. E Vigo, os vigueses, os cidadáns e cidadanas de Pontevedra e os galegos e as galegas saberán recordar como Feijóo e Corina Porro pensaron primeiro nos intereses do Partido Popular e despois nos intereses de Galicia e decidiron deixarnos sin unha senadora na Cámara Alta para tela máis cerca dunha carreira electoral que aínda non se abriu. Exiximoslle a Núñez Feijóo que recapacite e que non deixe levar adiante o seu partido este verdadeiro fraude electoral e esta traición aos seus electores, pero a Galicia inteira.